Punto sexto, aprobación definitiva da ordenanza reguladora da venda ambulante no Concello de Betanzos. Portavoz socialista ten a palabra. Perdón. No pleno do anterior trouxemos a nova ordenanza reguladora con motivo de que a Asociación de Venta Ambulante meteu unha emenda que vai ser aceptada porque é de lei, pois volvemos a traer para a súa aprobación definitiva. Terminou. Sí. Portavoz de Betanzos en Común. Evidentemente, se presentar unha emenda e aceptada, tampouco temos maior problema. Se o aprobamos no seu momento, vamos a votar favorablemente. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. Moi brevemente, cando en novembro do pasado ano votamos en contra para salvar o voto, porque esta ordenanza nos fora entregada unhas horas antes do pleno, e votábamos en contra para salvar o voto, por se acaso tiñamos a presentar alegacións, xa dicíamos que agardábamos que fora negociada e dialogada co sector. Aparentemente, cos papeles que nos pasan, pois moi negociada non debeu ser e hai que refacela. Nós, desde logo, se agora o texto lle vale o sector, non vai ser o bloque que diga que non vale. Como comprenderán, entón, o noso voto de confianza vai ser unha abstención, porque é un proxecto no que non intervimos para nada e permitímoslo aprobar, pero nos facemos responsáveis do seu contido. E máis nada que engadir. Portavoz de Betanzos Novo. Bueno, a ordenanza o que fai é adaptar a ordenanza anterior, que estaba vixente con anterioridade, que agora se derroga, pois a normativa vixente. Se presentaron durante a información pública unha alegación por parte da Asociación Profesional de Comercio Ambulante, Comercio de Plazas de Abastos de Galiza, que se estima, e, por lo tanto, por a nosa parte, nada que obxetar. Portavoz popular. Alcalde, ben, en coherencia, sobre todo, que a primeira vez que ven como aprobación inicial, que este grupo votou favorablemente, nesta aprobación definitiva vai a facer da mesma maneira, e, ademais, vendo que esta alegación presentada pola asociación que acaban de comentar o anterior portavoz, ben, se vai a estimar, co cual non temos ninguna obxección, e vamos a aplicar a coherencia que tuvemos no seu día ca aprobación inicial e votar favorablemente. Portavoz socialista. Portavoz de Betanzos en Común. Portavoz nacionalista. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, señor secretario, somete a votación. Sométese a votación o punto sexto, aprobación definitiva da ordenanza reguladora da venda ambulante no Concello de Betanzos. Votos a favor? En contra? Abstencións? Apróbase cos votos do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos Novo, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Nacionalista. Punto siguiente.